Pasamos ao punto de rogos e preguntas. Algún rogo, alguna pregunta por parte da corporación, membro da corporación, María? As noites, señor alcalde. Quería facerme unha pregunta en relación aos orzamentos previstos para o próximo ano na área de servicios sociais. Sabemos que a Xunta, con fondos do Estado, vai ampliar as axudas á dependencia e que o ten que facer ademais por lei. Pero tamén sabemos que existen importantes reduccións na área de servicios sociais, entre eles que se recortan as axudas para a contratación de persoal, que se eliminan todos os programas que se viñan facendo, programas como aqueles de prevención de exclusión social, de igualdade, de planificación familiar, que tamén se reducen de 30.000 euros a 3.000 as axudas a persoas que, aínda que non eran consideradas dependentes, estaban neste momento recibindo axuda a domicilio, pois debido á súa situación de abandono, necesidade ou miseria, e que son actualmente 40 persoas en Moaña. O que queremos saber dende o Grupo Municipal do BNG era se, a pesar destes recortes, se vai manter o persoal en servicios sociais, se a diferencia a vai asumir o Concello, e tamén que vai pasar con estas últimas persoas das que acabo de falar, as consideradas non dependentes, pero que están recibindo axuda a domicilio. Gracias. Pareceme ben a súa preocupación, que é a preocupación que teñen moitísimos moañeses, do cal estamos traballando nos presupuestos, temos en conta todas as áreas, incluído este de servicios sociales. No momento que teñamos redactados os presupostos, vamos a traerlos para que os miren, para que os comproben, e cando teñamos unha proposta definitiva sobre o que usted acaba de redactar, que pasaremos e que estarei por escrito cando teñamos redactados e avanzados os presupostos. Mais preguntas por un membro da corporación? Señora Bertán. Boas tardes. Pregunta. Creación dun banco de alimentos. Esta pregunta por que a fago? Porque o que hoxe alcalde hai un ano, portavoz do Partido Popular, estuvo presentando durante 2 anos mocións pola súa preocupación, cousa que os anteriores gobernos, dende o ano 2003, sempre se preocupou por estas persoas que máis o necesitan no Concello de Moaña. Entonces, así atendían as asociacións ou a asociación debidamente reconocidas legalmente para axudar a estas persoas. Entonces, quero preguntarle ao señor alcalde que trámites seguiu, si xa está en marcha todo eso, porque é a oportunidade que ten como alcalde para poder realizar o que sempre me pediu a min e me reclamou. Entonces, simplemente saber eso, que trámites seguiu, porque ahora estamos nunha situación cada vez peor e as familias aumentaron as súas necesidades. Bien, realmente é así. Eu durante 4 anos sendo portavoz do Partido Popular estuve reclamando sempre, casi todos os días, todos os meses e todos os anos, preocupándome por as familias que se estaban empobrecendo en Moaña, que lamentablemente, o tempo me deu a razón, lamentablemente. E vos quería, ao mellor, estar traballando noutra iniciativa que non fosse esa. Pero, lamentablemente, o meu grupo está traballando para crear ese banco de alimentos, nos poucos días que levamos. Pero, lamentablemente, os podíamos estar traballando en outra cousa. Pero a situación das familias de Moaña é que creastes o BNG e o PSOE, porque o BNG estuvo apoiando en Madrid. Sí, non te agaches, de verdad. Non se pase, señor alcalde, non se pase. Estuvo apoiando en Madrid ao señor Zapatero en todas as medidas económicas, que o señor Zapatero en 8 anos lle fixo o que lle fixo a España, a Galicia e aos moañeses. Lamentablemente, sí, estamos traballando nesa moción e lamentablemente no que é o Banco de Alimentos. Vamos a intentar ter os rematados, vamos a intentar conseguilo, pero é máis, dirigime xa personalmente a entidades de Moaña para conseguir alimentos para as familias necesitadas,
que lamentablemente hai máis. E o pasarei no seu momento cando teñamos. Lamentablemente, ano tras ano, mes tras mes, os veciños de Moaña son máis pobres e lamentablemente a máis xente que necesita dese banco de alimentos. E contestarei como son. Unha pregunta máis do membro da corporación, señor Dani Rodas. Boa noite. Eu quixera preguntarlle, como recordará, no mes de xullo o goberno municipal deu autorización para proceder á tala do Monte do Ramil. O Monte do Ramil é un espacio forestal que está protegido polas normas subsidiarias, unhas normas que contemplan dentro dun plan especial de protección da costa de Tirán e cuya finalidade é preservar a zona forestal do Ramil e máis a carballeira de Castroviejo. Chegaron 3 meses para que o que gobernos anteriores impediran que se desforestara por completo esa zona especialmente simbólica dentro do que é a Ría de Vigo, que debía ser un icono non só para os moañeses, sino para toda a área metropolitana, se arrasara a mata rasa. Se acabase no ano 2002, xa se procedera a outra matarrasa. No ano 2002, a pesar de que usted xa non recorda, mentras os veciños de Moaña pelexábamos contra o chapapote, o goberno daquela do Partido Popular asinaba un convenio urbanístico, o primeiro convenio urbanístico que se elaborou dentro do PSOE, coa promotora de Ismareate Sociedade Limitada, para construir 216 vivendas nun espacio moi pequeno, incluíndose o alineamento de casas tipo trincheira, como se viña desenvolvendo outras na zona de Pontareas. Tivo que chegar un goberno bipartito para que aquelas 216 vivendas se convertira nun acordo o convenio urbanístico que regulara a baixa e que permitía a construción de 59 vivendas unifamiliares de planta e baixo, para que houvese unha cesión para o Concello dunha franxa de 100 metros de protección de costas, convertindo nun parque público de 57.000 metros cuadrados, e para que houvese unha cesión non urbanizable do resto do 10% aproveitable. Igualmente habería unha cesión de 1.173 metros cuadrados edificables para equipamento público e perto de 300 plazas de aparcamento. Fíjese usted as diferencias de un convenio a outro convenio. Afortunadamente, despois a nova lei do solo botou por terra ese convenio e o convenio quedou en nada. Pero fíjese usted as afirmacións que facía de que nós queríamos hormigonear o Monte do Ramil. Fíjese a diferencia que hai do blanco ao negro como ven sendo este convenio. Pois, cuestión da pregunta. Ustedes procederon a dar unha autorización irregular porque iso está rexido polas normas subsidiarias e as normas subsidiarias, o criterio que a define é que hai que preservar a masa forestal. Chegaron 3 meses para que a masa forestal desaparecera. Presentamos un escrito aquí reclamándolle que anulara esa licencia e que procedera a tomar as medidas pertinentes para, na medida do posible, paliar os danos que está a sufrir o Monte do Ramil. Entón, quixera preguntarlle, dígame se se solicitou a anulación de dita licencia por parte deste Concello e se se solicitou a anulación tamén da autorización irregular por parte de Medio Rural, que foi na que se justificou vostede. Dígame tamén, diante desta corporación, se é que conta ou se é que contou con autorización de costas ou da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras, como si contaba usted na prensa. Dígame tamén si, tal e como yo viña requerindo o BNG, si se lle requeriu a empresa para que proceda a limpar e desestocar a finca que foi arrasada. E dígame tamén, por último, si foi capaz coas súas xestións de conquerir de a empresa que realmente presentara un plan de reforestación que se adecuara
a Lei Forestal de Galicia, que establece que dos 0 ao 10 metros para protexer as vivendas que existen na zona, pois non debe haber masa arbórea ninguna. Dos 10 metros aos 50, que realmente o tipo de masa forestal debe estar suficientemente separada e debe ser con especies autóctonas, e que despois dos 50 ao resto da franxa de litoral que haxa unha proposta de limpeza, clareo e reordenación da masa. Moitas gracias. Bien, señor Dani Rodas, eu comparto totalmente con usted a pregunta, comparto con usted a preocupación que ten usted por os montes galegos, por os montes de Moaña, e na parroquia de Tirán, que é a súa parroquia, quero entender, pero bueno, nosos parroquias son todos. É verdad que sí que estamos preocupados, é verdad que temos que decir que pensando no que pasou no ano 2006, que ardeu todo Galicia, e por pouco arde Moaña, e que este ano, con prevención, gracias ás comunidades de montes, colaboración do Concello, e creo que veciños que han limpiado e han traballado as súas fincas no máximo posible, non todo como diríamos exactamente esta corporación, porque aí temos todos os días que nos entran na temporada de verán veciños que chaman que hai de ir a se limpiar os montes, os eucaliptos encima das casas. Eu comparto este grupo de goberno, comparte totalmente a preocupación que ten usted. Nós tamén estamos preocupados por ese tema, pero logramos por primeira vez que en Moaña este ano non ardera. Logramos por primeira vez que saliera algún conato de incendio e que se apagara. E logramos por primeira vez. Penso que se está facendo un traballo dentro do Departamento de Medio Ambiente total. Penso que o tempo nos vai dar a razón. E usted podrá verlo, eu tamén. E con respecto a todas as preguntas que fai, non se preocupe que lles vamos a contestar e lle pasarei tamén esas viviendas e ese proxecto que eu topei aquí dentro deste Concello e terá usted a máxima información, saque pregunta por ela, incluso vou a presentar esa documentación aos medios de comunicación nunha roda de prensa, independentemente que lle vou contestar a usted, como é lógico que debemos facer a corporación, presentar o concelleiro, e despois lle darei aos medios de comunicación para que sepan cal é a realidade do que pasou durante todos estes anos no Monte do Ramil e saber quen apostado ou non por o Monte do Ramil e o que queremos co Monte do Ramil, o que queremos todos. Penso que todos estamos de acordo, o que queremos que sea Moaña. Pois despois de contestarei por segundo e despois daremos difusión nos medios de comunicación. Alguna pregunta máis? Boas noites, señor Fervenza. A miña pregunta vai dirixida polo tema da Casa da Mocidade. O pasado 20 de novembro, como lembrará, houve eleccións, estive como interventora nunha das mesas da Casa da Mocidade que vostede visitou, pero creo que non visitou os baños nin a parte de abaixo e daba bastante pena do porco que estaba. Só había unha papelera en toda a Casa da Mocidade pa o lixo, as paredes estaban libres e non había ningunha foto colgada. Daba verdadeira pena. A miña pregunta é, vai vostede deixar morrer de pena e abandono a Casa da Mocedade? Vai mandar alguén a limpala? Ou vai programar algo para darlle uso? Na Casa da Mocedade, como en todo o Concello, como está pasando nos colegios, hai un personal que está traballando moi ben, que mantén os colegios limpios moi ben. Este Concello está limpio moi ben, independientemente que en algún momento poida faltar unha papelera, ou mellor, se alguén se despistou de limpiar un baño, pero non se preocupe, que vamos a tomar nota do que usted acaba de decir, pero teño que decir que eu visitei, vou visitar moitos veciños, a única queixa que teño que usted me traslada, e me parece máis normal, é verdad... Era unha queixa que me trasladaban os da mesa. Verdad que non foi unha parte de abaixo, que unha parte de arriba, por o que eu mirei, e cando eu cheguei aí, estaba limpa, non foi unha parte de abaixo, pero preguntaré, poñernos en contacto, pero eu creo que o personal que está limpiando ahora mesmo a Casa Mocidade está facendo un traballo excepcional, está facendo un traballo por menos do que me traslada, que é unha persona que limpia moi ben, pero bueno, despois dos años, ao mellor un momento, pero intentaremos corregir no futuro, calquer problema que poida haber nesa instalación, nos colegios, en calquera outra instalación. Gracias por a... E vai a programar algo para a Casa da Mocedade ou non ten previsto nada porque
Bien, na Casa de Mocidade están mantendo reunións de grupos tanto deportivos como colectivos, pero bueno, trasladarei que preguntarei a concejala municipal, que me dá pena que hemos reunido. Cal é exactamente a programación que hai, porque lógicamente ahora Estaba cerrado. Gracias. Moitas gracias. Alguna pregunta máis, señora Betty? Sí, boas tardes a todos. A miña pregunta está vai sobre deportes. Hai un mes, en comisión informativa, preguntamos, o Grupo Municipal do BNG, preguntoulle ao concelleiro delegado de deportes sobre que tipo de acordo, convenio ou autorización permitía que un clube privado de Cangas estivera entrenando no campo municipal do Casal. Contestou a esa pregunta que dito club estaba entrenando, sí, pero pagando, aínda que non topara a forma, aínda porque a ordenanza municipal actual lle parecía injusta e excesiva. Considerando, dende este grupo, os gastos que lle está ocasionando esa actividade ao noso concello, gastos de luz, de auga quente, de gasóleo, de limpeza, etc., etc., a pregunta é moi clara. Este club leva xa 4 meses entrenando no Casal. Está pagando xa? Pensa modificar a ordenanza? Cando? Porque creemos que é tempo xa de abondo de atopar unha saída para iso. Gracias. Gracias por a súa preocupación, por preocuparse por o deporte, porque o deporte, eu creo que invertir en deporte, invertir en futuro, sempre o dixo, e igual diríamos que todos facemos un pouco máis deporte, empezando por niños, e facendo deporte visitando as instalacións deportivas, que eu penso que nunca estuveron en tan boas condicións, pero teño que decir, quero repetilo, que o concejal de deportes, aquí presente, está facendo unha labor excepcional, unha labor falando con todos os colectivos, está independientemente de non só do fútbol, como ele suele decir moitas veces, que todos conocemos cal foi a trayectoria de fútbol do noso concejal de deportes, por primeira vez temos un concejal de deportes que conoce exactamente o deporte, conoce exactamente as necesidades que ten o deporte humano, pero o deporte non ten fronteiras, ninguna. Por lo tanto, eu vou consultar a ordenanza, vou consultar co concejal de Facenda e vou consultar co concejal de deportes e na próxima comisión que me poidan informar eles, se lle informarei ou lle contestarei por escrito. Moitas gracias por a súa pregunta. Sí, señor alcalde, quería facer unha pregunta que está relacionada co IBI, co imposto de bens e inmóveis. Bueno, para entendernos todos mellor. Co recibo da contribución, entende perfectamente. Recibo da contribución que vostede no seu programa electoral, está aí, o programa, prometeulle a todos os veciños de Molla, que se saía alcalde, que iba a fraccionar o recibo. Compre recordar toda esta movida que hubo, se nos retrotraemos ao ano 2008, aqueles principios de ano, sobre todo o mes de marzo e o mes de abril, toda aquela movida do catastro, en fin, que dirixiu o señor Fervenza un objetivo moi claro, para nada era o de axudar os veciños nin buscar unha solución, porque senón había solucións negociadas como ao principio, se optou pola negociación e non por os actos violentos. Recordo aquel pleno de Quintela, donde non se pudo celebrar. Despois solicitaron ustedes un pleno que si se celebrou no pabillón de Reibón, aquela manifestación, evidentemente, aquela folga de fame que foi titulada a la Moañesa, folga de fame a la Moañesa, que todos sabemos como se produciu, e a acampada na Praza do Concello, e tamén remataba cunha festa na Praza do Concello, que o señor Fervenza organizou, incluso trouxo traballadores da súa empresa a tocar a trompeta e facer o... En fin, todo aquilo que conlevou a nada, absolutamente a nada. Si, o objetivo que perseguía aquela movida era clarísimo. E o dixemos, e o tempo nos dá razón. O objetivo era derrubar a un goberno elegido democráticamente nas urnas. Ese era o objetivo. Afortunadamente non se conseguiu. Iso era o que pretendía, dar o asalto a poder sin chegar ás urnas. Iso era o que pretendía o Partido Popular. Non se conseguiu, afortunadamente, porque imperou o sentido común dos veciños, e os veciños de Moaña non son tontos, evidentemente. Pero mire, efectivamente,
nas eleccións municipais fixo usted, e ademais usted dice que é home de palabra e que se preocupa moito polos veciños. Sempre está preocupado por todo. Por todo. E sempre direnos que nos preocupamos por todo. Vale. Se preocupa por isto tamén e mantén a palabra, a pregunta que lle fago é a seguinte. 1. Estado na que se atopan as xestións para o fraccionamento do recibo da contribución. 2. Data da entrada en vigor do fraccionamento do recibo da contribución. Así de sincero. Nada máis, sin enrollarme. Ese é o tema. Se realmente está preocupado, usted fala sempre da crise, dos veciños, preocupase usted un montón polo paro, por exemplo. Mira que leva usted preocupado polo paro. Mira que antes lle botaba as culpas a Zapatero e a Xosé Manuel Millán, que eran os que tiñan competencia. Era o culpable do paro. Sí, non vos rir, é así. Están aí nas actas, señores, non vos rir. É así. Preocupadísimo ahora. Resulta que lle aumenta o paro de unha forma tal, pero ahora ele xa non ten competencia. Xa non ten competencia. Bueno, señor alcalde, que é moi preocupado e que últimamente está fallando de palabra. A palabra non ten ninguna. Está metido, a ver se neste caso fallado. A usted, perdón, por favor. Eu coincido con usted en varios puntos do que acaba de decir. As urnas. As urnas colocaron a min aquí onde estou. No, as urnas está por un incidente. As urnas colocaron a min aquí. Está en un incidente. Por favor, as urnas falan en Moaña, falan claramente. E dice Ángel González Riobó, dixo ben claro, que hai poucos días falaron as urnas e falaron claro. Aí se coincido, as urnas colocaron a cada un no seu sitio. Uns estades aí e outros estamos aquí, pero foron as urnas, non se olvide nunca. A ver se usted é capaz de ver aquí coas urnas. Pero vamos, por favor, preocupado, e coincido tamén, señor Valente Piñeiro, por favor, coincido tamén noutra palabra que dixo usted de fame, sí. A subida do IBE trui fame a Moaña, trui miseria, porque ustedes, sí, fame, iso foi miseria a Moaña. E máis díjole, claro que estou preocupado, señor Valentín, estou preocupado porque usted conforme anda por aí coa cámara sacando fotos ás obras, que xa non é o seu cometido, independientemente que usted lle gusta a fotografía, pero eso non é o seu cometido. Debería visitar, non agachado como anda, debería visitar as empresas de Moaña que no plan ICO usted non apoyou e o mellor ten que mandar a xente ao paro. Iso é por que se tiña que preocupar usted. Estou realmente preocupado. E con respecto ao IBE, falaremos de IBE no seu momento. Terá noticias do seu momento. Porque nós dixemos claramente que para a subida do IBE tiña que haber un plan general aprobado. E ustedes tampouco non fixeron caso. E ustedes saben que ahora mismo hai moitas familias que están perdendo a casa. Hai moitas familias que están perdendo o piso. Hai moitas familias que están en crisis, que usted nos acaba de enterar, porque usted, lógicamente, estamos pagando a seguridade social todos os meses e usted pode vivir sin traballar. Pero hai moitas personas que necesitan ese traballo. Por lo tanto, entrar no piso, preocúpese por a xente. Usted non apoiou, preocúpese, lógicamente, que este goberno fará todo o que vostede maneira para acabar e reducir para o mundo. Alguna pregunta máis? Señor Valentín, que só pregunta. Si, pero non podo fixo unha solución tan grave a minha cuestión. Por favor, alguna pregunta máis por parte dos conselleiros? Unha pregunta máis. Pasamos entonces a dos palabras pedidas de dos vecinos. Levanta o pleno, alcalde. Levanta o pleno. No. Hai dúas palabras registradas. Perdón. Levanta o pleno, non levanta. Perdone un momento. Hai dúas palabras solicitadas por Secretario. Hai dúas palabras solicitadas por Secretario, unha aclaración... Señor Millán, por favor. Perdón.
Unha cuestión de orde. Ten que pedir a palabra. Alcalde, unha Ten cuestión de que orde. pedir a palabra, esperar a si lla dou ou non. Alcalde. Por favor, Alcalde, unha cuestión de orde, repito, que conste na acta. Teño a cuestión de orde. Por favor, secretario, explíquelle como se producen no desenvolvemento do pleno as intervencións dos veciños unha vez que se aplicou robos e preguntas e utilizaron os concelleiros. tamén se digo que hai registrar dúas solicitudes de palabra. Estou preguntando, que eu preguntei, levanta o pleno? Diga usted, señor secretario. Hai dúas palabras de dos veciños pedidas por registro. Recordo que o Regulamento Orgánico de Funcionamento das Corporacións Locais indica que, unha vez concluído o pleno, poderá o alcalde dar a palabra aos veciños que o teñan solicitado ou que o pidan para comentar as cuestións que considere con eles, unha vez levantado o pleno. Entón, digo, levanta o pleno ou non levanta o pleno? Por favor. Por favor. Que é o mismo. Aquí, a ver, Que é o mismo. Non podes contradicirlo. faltaba sempre se deu intervención aos veciños antes de que se levantara o pleno. É unha cuestión, o que dio Roz é que levantou o pleno. Pero tamén é verdade que viemos a plantei marchar. Para intervenir os veciños antes de que É dicir, secretario, queda claro que unha vez que se dá intervención aos veciños está levantado o pleno. A ver, Está levantado. É así ou non? o reglamento de funcionamento é así. Consideramos que está levantado o pleno.